Que tal, como están? Benvidos. Comezamos este luns falando cos nosos representantes políticos. Hoxe acompáñanos o voceiro do BNG, compostelán, Rubén Cela, para falar dos asuntos que teñen que ver coa cidade, cos asuntos municipais. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. Pois imos comezar por eses orzamentos, a analizar un pouco despois de que xa se presentaran. Estivo aquí María Rozas, a concelleira de Economía e Facenda, explicando un pouco as liñas que eles consideran máis importantes nas que se basean eses orzamentos. O certo que é un documento que recibiu certas críticas, ou bastantes críticas por parte da oposición. En primeiro lugar, vostede dicía que eran uns orzamentos moi mellorables, que finalmente non estaban baseados na participación como se suponía que ian ser nun principio. E tamén falaba de falta de documentación, polo cal tampouco querían afondar moito ata que saiban outros aspectos que están pendentes. Comezaron xa esas conversas sobre os orzamentos do grupo de goberno cos grupos da oposición. Non sei se mellorou un pouco a súa visión deste anteproxecto. Bueno, parcialmente, non? Por partes, non? O primeiro que plantexas ti, pois certamente para o BNG foi unha sorpresa o modelo de elaboración dos orzamentos, porque é exactamente o mismo que tiña o Partido Popular. Son uns orzamentos diseñados entre as catro paredes dun despacho, non? E para nós eso foi sorpresivo, porque, bueno, unha das grandes promesas electorais de Compostela Aberta na campaña electoral é que Santiago iba a comezar a ter orzamentos participativos, non? Eu teño unha idea do que é un orzamento participativo, desde logo moi diferente a este. Un orzamento participativo é un orzamento onde se lle deu pé ás asociacións de veciños, pois, por exemplo, definir que tipo de actuacións son prioritarias, en que barrios, en que parroquias, que tipo de rúas, que tipo de arranxos, que tipo de equipamentos, ou o tecido asociativo do ámbito social ou cultural, pois, que defina pois, cales deben ser as grandes liñas de investimento e de gasto do Concello nas súas respectivas áreas, non? Eso é abrir o orzamento a participación, non? É evidente que de participación este orzamento ten pouco, non? Mais alá pois, de algo absolutamente anecdótico que foi pois, o que se fixo na área de xuventude, que hai que pensar que ten un orzamento de 100.000 euros sobre un orzamento de casi 100 millóns, como comprenderás, pois, é o 1% do orzamento do Concello aproximadamente, non? E para eso, para decidir como gastar 100.000 euros, gastaron 16.000 euros nunha consultora privada para diseñar como debía ser ese ámbito de participación. Por lo tanto, en primeiro lugar, a ese respecto, sorpresa e certa decepción. Eu creo que, sinceramente, despois de 8 meses no goberno, pois había tempo de sobra, xa non digo para implementar novos mecanismos, sino aproveitar os que xa existían, porque existe un Consello de Relacións Veciñais, existen consellos de participación sectorial e despois existe a posibilidade de convocar o tecido asociativo de Santiago expresamente pois, para abordar, polo menos, as liñas xerais do orzamento. Eso non se fixo, non? E despois, con respecto ao tema da documentación, porque non é algo menor, quero dicir, cando piden que valores, que fagas propostas, o mínimo que podes exigir é que che poñan enriba da mesa todos os datos, non? E o que nos deron é só unha visión parcial e sesgada do que é un orzamento, non? Nos pedimos toda unha serie de documentación complementaria pois, que seguimos agardando por ela, non? Pois, por exemplo, un adianto do que é a liquidación do exercicio 2015. Para min é moi importante para saber se as contas de 2016 están infladas ou non están infladas, ver que é o que se orzamentou en 2015 e, finalmente, que foi o que se ingresou e o que se gastou, para saber se realmente pois, a previsión que hai para 2016 é realista ou non é realista. Por exemplo, non? Para mí é moi importante saber pois, que opina a intervención ou a tesorería do Concello a respecto pois ese primeiro dibuixo das grandes cifras das contas, non? Hai que pensar que hai unha lei aprobada a nivel de Estado, que é a que se coñece como Lei de Estabilidade, que marca un teito de gasto, non? Eu non estou de acordo con esa lei. Eu creo que é unha cousa que se sacou da manga o Partido Popular e o señor Montoro para intervir desde Madrid os concellos e para impor un austericidio que ten unhas consecuencias terribles tamén na administración local. Eu non estou de acordo con esa lei, pero a lei está vixente, non? Entonces, o que non pode facer Compostela Aberta é denunciar que o último orzamento do Partido Popular incumpría a regra de gasto e facer ahora un orzamento pois, que a incumpra ou que a cumpra e non explicalo, non? En calquera caso, non o que queremos e se a vai incumprir e o goberno quere incumprila, pois eu creo que eses debates hai que dalos de cara, non? Entón, nos pedimos toda unha serie de cuestións que todavía non se nos entregaron, non? Entón, pois, a verdade é que é difícil facer unha valoración global. Hai cousas
que nos parecen interesantes, todo o que ten que ver con aumento en partidas de gasto social, todo o que ten que ver con aumento en políticas de igualdade, todo o que ten que ver con aumentos, despois xa veremos exactamente para qué, pero bueno, en políticas activas de emprego, pois parecenos ben, non? Hai outras cousas que nos parecen máis preocupantes, non? Pareceme preocupante que hai unha reducción moi importante do nivel de investimento no Concello, que hai partidas e ámbitos de actuación como cultural ou demais que teñen baixadas que creo que non están moi xustificadas, e despois hai cousas que me parecen pouco transparentes, non? E nese sentido, pois haberá que ir vendo, pois a medida que vayan avanzando as negociacións, que tipo de correccións se poden aplicar. Nos, desde logo, como grupo político, o que temos é total predisposición de buscar puntos de encontro, non? Eu creo que sería moi negativo para Santiago que finalmente Compostela Aberta consumara a súa amenaza de que se non chegan un entendemento mínimo, pois vinculará os orzamentos a unha moción de confianza. Eso creo que sería unha mostra pois, dunha debilidade terrible deste goberno municipal. Eu creo que hai marxe para topar puntos de encontro e garantir pois, que sexan uns orzamentos mínimamente aceptables para as necesidades que ten hoxe Santiago. O certo é que María Rozas explicaba nese sentido que para facer as súas apostas, para investir máis nalgúns aspectos, os que destacaba, por exemplo, gasto social, políticas de emprego, de igualdade, tamén un aumento no que ten que ver co rural, para facer esos investimentos tiñan que reducir noutras áreas, que non especificou demasiado, si quizáis en gastos de publicidade, de protocolo, pero non sei se vostedes teñen ben claro de onde se quita para poñer noutro lado. É que, a ver, é que hai cousas que cando se contan as cousas a medias, pois hai veces que as medias verdades son peores que as mentiras, non? Entón, eu creo que este orzamento pon de manifesto unha cousa moi clara, e é que non facía falta subir os impostos a todos os veciños de Santiago, non? Que dice, aquí hubo un mantra durante moitos meses onde o goberno municipal o que nos decía é que quería facer unha mellor política social, para facer unha mellor política social iba a cobrarlle máis aos ricos para poder ofrecerlle mellores servicios aos pobres, non? Nos daquela se decíamos, claro, se iso fose así, contaría co apoio do BNG. O problema é que entre o que decían e o que escribían na ordenanza, pois había un bo treito, non? Porque ao final, claro, ese vamos a cobrarlle máis aos ricos era vamos a cobrarlle máis a todos os veciños de Santiago, a todos sin excepción. É dicir, e vamos a aumentarlle a carga fiscal na mesma proporción a unha persona que é multimillonaria que unha persoa que está no paro, non? Porque lle vamos a subir a contribución na mesma proporción, porque cando subamos o imposto de vehículos vai dar igual que teñas un Ferrari no garaxe a que teñas un coche utilitario e que esteas no paro ou que sexa o coche que necesitas para traballar e para poder vivir e, por lo tanto, a nós eso nos parecía que non era nin o momento, nin era xusto, nin era necesario, non? Bueno, o que se evidencia tamén con este orzamento é que para chegar a un orzamento de prácticamente 100 millóns de euros, que incluso no consolidado, é dicir, o do Concello, máis as empresas nas que participa, tipo Incolsa, que é de turismo, TUSA, o propio Auditorio de Galicia, o consolidado incluso vai ser un pouco superior ao orzamento do 2015, non? Entonces, como 106 millóns. 106 millóns aproximadamente do Concello sobre 99, pero o que che quero dicir é que aínda baixando os impostos, que eu creo que tampouco era a medida, nos abogábamos por mantelos conxelados, que nos parecían máis razonables, pero incluso que a medida de baixar os impostos, pues, Compostela Aberta vai ter un orzamento incluso un pouquiño superior, finalmente, no consolidado que había no 2015 e no especificamente do Concello, pois un pouquiño inferior, pero sempre en torno aos 100 millóns de euros. Por lo tanto, con ese diñeiro público hai marxe de sobra para facer unha boa política social, para facer unha boa política de investimentos, se se racionalizan ben as cousas e se se prioriza ben pois, o propio gasto e as propias necesidades de investimento que ten a cidade e se se buscan novos mecanismos de cofinanciación ou de búsqueda de acceso pois, a outro tipo de financiamento, como pode ser o comunitario, estatal, ou acordos con outras administracións, como pode ser a propia Xunta ou a Diputación da Coruña. Nos últimos días o debate centrábase un pouco sobre esas subvencións nominativas, as que dá directamente o Concello. Falábase da retirada de algunhas desas axudas, por exemplo, esta mañá estivemos co presidente do Banco de Alimentos, tamén co director de Proxecto HOME, e falábanos un pouco de
pois de resignación, pero tamén de indignación, porque, por exemplo, no Banco de Alimentos retirouse totalmente a axuda, no caso de Proxectome foron uns 17.000 euros menos. A vostede que lle parece ese reparto? Bueno, a mí Eses son uns exemplos. Sí, a mí o primeiro que me parece raro é que Compostela Aberta mantivera o mesmo sistema de reparto que tivo estes 4 anos o Partido Popular e que vende antes, non? Porque eu creo que cando entra un novo goberno abandeirando pois, a transparencia e unha forma diferente de facer as cousas, pois que creo que a argumentación para tomar un determinado camiño non pode ser vamos ir por aquí porque é como se fixo sempre, non? Supoño, non? Que si entras con un novo aire e con unhas novas promesas será para cambiar cousas, non? Digo isto porque, claro, o sistema de subvencións nominativas non deixa de ser un pouco pernicioso, non? Porque para a xente que non está vendo, pois o entenda, son as subvencións que concede a dedo o Concello. É dicir, o Concello decide a ti te vou dar e a ti non. E a ti te vou dar tanto e a ti outro tanto, non? Entón, eso sempre é arbitrario. Sempre é arbitrario, porque por que se lle dá ao colexio de psicólogos e non se dá ao colexio de traballadores sociais? Por que se lle dá a tal entidade deportiva e non se lle dá a outra? Por que se lle dá a tal ONG e non se lle dá a outra? Por que se lle dá a tal actividade cultural e non se lle dá a outra? Non? Sempre entra nun criterio de arbitrariedade. Hai unha parte que eu entendo que é necesario, cando menos é positiva, non? Que decir, que vayan no propio orzamento, nas bases de execución, esas subvencións nominativas, o que lle permita ás entidades é maior estabilidade, non? Porque ti xa sabes que vas a ter tal asignación, incluso eso che permite ir ao banco e negociar determinado tipo de créditos ou outro tipo de cuestións, non? Que si vas a unha subvención en réxime de competencia, en réxime competitiva, onde tens que esperar a que se publique, a que se resolva, a que se evalúen e demais, pois sempre vives, pois, e sobre todo incluso nos cobros e demais, pois sempre un pouco máis tal. Ora, eu creo que con criterio xeral o Concello de Santiago debería camiñar cara avanzar nese criterio de concurrencia competitiva en pé de igualdade pois todas as entidades dun mesmo sector e deixar exclusivamente as nominativas para cuestións moi excepcionais que eu creo que están xustificadas. Eu creo que está xustificado que o albergue de Xoán 23 teña unha subvención nominativa ou a cociña económica ou outro tipo de actuacións que son cuantías económicas importantes, desde logo máis alá da media das subvencións que se conceden no Concello, porque se entende que o servicio que están prestando pois é un servicio en coordinación, en colaboración co propio Concello, pois porque non é un servicio público, por exemplo, para dar de dormir a xente que non ten onde dormir, e afortunadamente, pois, gustará máis, gustará menos, pois afortunadamente hai unha entidade, como neste caso os franciscanos, que fan ese traballo, e o Concello colabora, e colabora dun xeito importante, con outro tipo de entidades. A partir de aí, claro, entras na discrecionalidade, non? Eu hai cousas que me parecen difíciles de xustificar, non? Porque hai determinadas entidades sí, porque se quita ahora, por exemplo, o Banco de Alimentos, non? Ou o Proxectome, ou non quero personalizar, non? Pero, bueno, discutible, moi discutible desde o meu punto de vista. E a mí o que máis me chamou a atención é que Compostela Aberta non só non fai un cambio de modelo de concesión das subvencións, sino que o engorda, non? O sea, porque eu podería entender que diga, mira, nos queremos camiñar cara a outro modelo, pero non me pidades que resolva isto nun ano, non? E isto vai a haber que facelo paulatinamente. Bueno, a mí parece unha explicación sensata, non? Ahora, o problema é que este ano vanse dar máis subvencións nominativas que nunca. E a proporción de subvencións nominativas con respecto ao conxunto de subvencións é máis alta que nunca, non? Entonces, non só se camiñou a reducir o problema, sino que se agrandou, non? Non sei se nese aspecto van poder intervir os grupos da oposición, posto que, como estaba vostede a dicir, son unhas subvencións que pon a dedo, neste caso Compostela Aberta, pero como hai esas negociacións, quizáis poidan facer outras propostas e poidan cambiar esas subvencións ou non se van centrar nese aspecto vostedes? Non nos vamos centrar nese aspecto, eu creo que nos centraremos sobre todo en aspectos máis globais do orzamento e despois en criterios, non? En criterios de como debe ser tamén ese tipo de concesión de subvencións. Eu, desde logo, non me vou a poñer a cuestionar ninguna subvención concreta de entidade que sea unha subvención ademais, porque posiblemente, ademais, seguro que todas están perfectamente xustificadas, seguro que todas teñen un bo traballo e seguro que todas son merecentes de ter esa subvención. Eu non cuestiono eso. Eu o que cuestiono é que unha administración pública que traballa con cartos públicos, o criterio normal debería ser facer ese tipo de reparto de diñeiro con uns criterios
transparentes, onde todo o mundo se poida presentar. Outro día decíame un señor dunha asociación que me parou pola rúa, decíame, Cela, onde teño que mirar eu para apuntarme a esas subvencións? E dicía eu, non, mire, esta non hai que apuntarse porque non hai onde apuntarse, son nominativas, son a dedo, e o señor non lle entraba na cabeza, non sabía que o Concello dera subvencións a dedo. Critica vostede, por tanto, un pouco un modelo ese, non? Sobre todo que eu podo entender que é unha dinámica que ven de moitos anos, que é complicado reconducilo todo a subvencións de concurrencia competitiva, pero desde logo desde o BNG sí que creemos que ese debe ser horizonte, non? E de feito, pois acabamos de facelo, por exemplo, na Diputación da Coruña, non? A Diputación da Coruña tiene unha trayectoria de moitísimos anos tamén, de moitísimas subvencións nominativas, non se puderon suprimir totalmente, pero prácticamente, e o proceso vai un pouco nese camiño, non? En sacar diferentes convocatorias, pois sectoriais, non? Pois para entidades culturais, para entidades deportivas, para entidades veciñais, para entidades do ámbito social, para proxectos singulares, non sei que, cunhas bases claras, con publicidade, que todo o mundo saiba como se ten que presentar, cando, como, e que haxe uns criterios de avaliación mínimamente fiables e técnicos, non? E dicir, mire, pois este proxecto está moi ben, pois valoramos o número de usuarios, a eficiencia que ten, non sei que, leva tantos puntos, e, por lo tanto, se temos pois 1 millón de euros para todo isto, pois lle van a corresponder tantos á entidade, non? E, eso sí, mellorar a axilidade da tramitación burocrática no Concello para garantir pois, que a xente non este ás pensas de si cobra, non cobra, de poder empezar unha cousa ou non poder empezar, non? E, despois, bueno, eu creo que o Concello ten que ter especial sensibilidade con determinado tipo de actuación, non? Quero dicir, non é o mismo, con todos os respetos, todo importante, pero non é o mismo posiblemente pois, prescindir de dar axudas a determinados ámbitos que a outros dos que depende pois, incluso a alimentación física de persoas no día a día, non? Entonces, bueno, eu creo que un tema delicado, e eu creo que hai que intentar consensuar como debe ser o sistema de financiamento público dese tipo de actuacións por parte dunha institución como o Concello de Santiago, máis alá do que pase neste orzamento 2016. Non? Para ir rematando co tema de orzamentos, neses primeiros contactos, non sei se o BNG xa puxo a súa proposta diante ou enriba da mesa, diante de Compostela Aberta, ou como están esas conversas agora mesmo. O que si parece claro é que este a final de mes consensuado ese documento vai ser bastante complicado, como quería Martiño Noriega. Home, eu a estas alturas, complicado non, vexo imposible, por lo menos desde o noso punto de vista, pero non por falta de vontade. Eu escoitaba unhas declaracións o alcalde que teño que recoñecer que me sorprenderon, non? Que pouco menos que dicía, bueno, o que lle pido á oposición que non obstaculice e que non ralentice. Digo, home, a ver, un poquito de por favor, non? O sea, en 8 meses non son capaces de sacar uns orzamentos adiante, preséntanolo o outro día, tarde mal e de arrastro, e ca documentación incompleta, e agora será o problema da oposición que non haxe un orzamento. Non, mire, isto non é así, hai que ser un pouco serio, hai que ser un pouco riguroso. Primeiro, que ten que facer o goberno entregar toda a documentación que se pediu, a día de hoxe ainda non se entregou, e a partir de aí empezaremos a falar de cousas concretas, e por suposto que o BNG vai facer propostas eu creo que sensatas, responsables, e que creemos que poden mellorar sustancialmente o orzamento, non? E, por tanto, por nós non vai querer que Santiago saca adiante as súas contas e que sexan unhas contas mellores as que veu disfrutando esta cidade nos últimos anos. Hai algunha liña básica que vostede pudera decir ou reserva ou para en privado falar co goberno? Bueno, a ver, as cousas concretas non somos xente seria, dirémolas onde as temos que dicir que nunha mesa de negociación, pero como liñas xerais, evidentemente, para nós o fundamental neste momento é todo o que ten que ver co gasto social. Eso é evidente, gasto social e investimento, porque o investimento moitas veces a xente, cando se fala de investimento, di, bueno, é facer unha rúa, unha beirarrúa, un equipamento, e certamente Santiago xa ten moitas necesidades de investimento, hai moitas cousas, temos a cidade absolutamente destrozada, non? Só hai que ver como está o estado do firme das rúas, como están as beirarrúas, como está o iluminado público, como está a limpeza, o sea, hai moitos sitios onde é necesario actuar, pero é que aparte deso, ese tipo de investimento tamén é productivo, porque ao final xenera postos de traballo, xenera dinamismo no tecido empresarial tamén local, e, por lo tanto, axuda e un pouco de palanca nunha situación complicada en xeral da economía local, unha aportación de X millóns de euros na economía local, fundamentalmente, non é menor, non?
Pois non quería despedilo a vostede xa deixando os orzamentos a marxe, seguro que vamos ter moitas oportunidades máis de falar desas contas. Non quería deixar pasar a oportunidade de preguntarlle polos comedores escolares, por esa adxudicación do servizo da que xa vimos falando tamén moito tempo esta mañá, empezábase a xestionar un terceiro proceso para que por fin poida haber unha empresa que se faga cargo dese servizo. O certo que recordo perfectamente a primeira vez que vostede dixo aquí que lle parecía que o problema estaba nos pregos de condicións, que tiña que estar aí cando se daban todas estas circunstancias, vostede abogaba porque se revisaran. Finalmente o Concelleiro de Educación, Manolo Dios, recoñecía a semana pasada que sí podía haber algún problema, que quizáis non eran os mellores pregos, así que non sei vostede agora mesmo como ve a situación. Bueno, pois é unha situación onde lamentablemente tiñamos razón, non? E eu prefería terme trabucado, non? Pero que era bastante evidente, non é que o Bloque Nacionalista Galego teña unha bola máxica para saber onde estaba o problema era bastante evidente, non? Cando ti sacas unha licitación e todas as empresas en cascada declinan aceptar, sacas un negocio sin publicidade onde convidas a 8 empresas e hai 4 que por escrito comunícanche que despois de ler os pregos que tiña moito interés en prestar ese servicio, pero que é imposible por esa cuantía económica prestar o servicio que pide o Concello de Santiago. Pois, cando ves toda a secuencia, pois, dices, home, a ver, evidentemente isto está mal feito. Paras a mirar un pouco o detalle e, claro, o que non pode facer o Concello é aceptar todas as reivindicacións moi razonables e moi xustas que se facían desde as asociacións de nais e pais, de mellorar o número de cuidadores, o ratio non de cuidador-alumno, mellorar pois, toda unha serie de cuestións no prego técnico, plantexar toda unha serie de melloras e non mellorar o precio de licitación, porque claro, as cousas non dan, non? Claro, unha e dúas, é que eu comentei ao concelleiro e ao alcalde en varias ocasións, dixenlle, mira, si seguides por aí, só hai dúas opcións. Opción A, que unha empresa vos diga que sí e que despois non cumpla, que acepte o contrato e despois ou non poña a comida que ten que pôr ou non pon os cuidadores que ten que pôr e te vas a ver nunha situación moi complicada e quen vai a pagar o pato van ser os nenos e as nenas. Ou opción B, que haxa unha empresa que asuma ese servicio, que por responsabilidade non o deixe colgado, pero que todos os meses este perdendo diñeiro. Entón, calquera das dúas opcións pois non parece moi seria para un concello como Santiago de Compostela, non? Entón, todo invitaba a pensar que se había un problema nos pregos de contratación, se o estudio económico de saber a que precio había que licitar unitario cada xantar, cada almorzo, pois, oiga, o razonable, cando estás falando de cousas tan serias, é dicir, bueno, vamos a parar, vamos a sentarnos, vamos a revisar isto, vamos a falar con técnicos, con xente do sector que nos diga realmente que precio de mercado ten isto, con que precio deberíamos licitar, que condicións temos que pôr, porque é unha cousa tal. Problema de todo isto, que despois de tantos dimes e diretes e de facer ouvidos sordos a este tipo de propostas, pois claro, estamos 5 meses despois de que comezara o curso escolar sin adxudicar os comedores escolares, non? E con unha empresa prestando hoxe ese servicio, que hai que agradecerlle, por certo, que preste ese servicio, porque non tiña por que estar facendo. Pero, bueno, eu tamén quero dicir, está prestando nunha situación de absoluta precariedade, non? Porque non hai un respaldo legal nin contractual neste momento, e ademais é unha empresa que resultou adxudicataria desta licitación e declinou facerse cargo do servicio porque decía que ca carga de traballo que tiña noutras partes de Galicia, hoxe non se podía facer cargo dos comedores de Santiago, non? Entón, bueno, a situación é todo un pouco rocambolesca, eu creo que se xestionou rematadamente mal e eu agora o único que agardo é que se poida buscar unha solución para estes 5 meses que quedan de curso, urxente, rápida, pero segura, con toda a seguridade técnica e legal, e que o Concello se pare con tranquilidade, cas AMPAs, co sector, ca oposición, cos técnicos, a valorar cal debe ser o modelo de futuro dos comedores escolares. Parece que esa é a idea, en final. Claro, eu creo que non hai que desbotar. Primeiro, falar ca Xunta de Galiza, porque isto non deixa de ser unha competencia impropia ata certo punto, non? Hai outras cidades galegas que a xestión recae directamente na Xunta de Galiza. Segundo, se iso non é así, valorar si debe asumir directamente
a xestión ao Concello, non? Compostela Aberta se presentou ás eleccións falando da remunicipalización de servicios. Este é un servicio externalizado. Pode prestalo directamente ao Concello, só ou en colaboración, pois, por exemplo, co Centro de Formación Profesional de Hostelería de Lamas de Abade ou de outra maneira, non sei, pois debatamos se é posible, non é posible, etc. E terceiro, se nada disso é posible e o modelo de xestión vai seguir sendo a externalización e unha externalización feita desde o Concello, pois que se estudien ben os pregos, non? E que saquen uns pregos de licitación que técnicamente estén ben e que económicamente sexan viables e que garanticen que o inicio do curso escolar do ano que ven, que por favor algo aprendan da chapuza que fixeron neste curso, non? Porque foi todo pois unha secuencia de desatinos que empezou xa mal desde o principio, porque Compostela Aberta toma posesión o 13 de xuño, os comedores escolares empezaban o 10 de setembro, sabían perfectamente a data de inicio do curso e, por tanto, desde o primeiro día que chegan ao goberno, o primeiro que tenían que facer era isto, non? E había tempo de sobra para poder tramitar en tempo e forma e que o día 10 de setembro estiveran funcionando pois, a nova empresa adxudicataria. Lamentablemente, como che digo, estamos a piques de entrar no mes de febreiro e aínda non estamos casi na reta final do curso e todavía non están adxudicados os comedores escolares, non? Bueno, pois agardemos que neste terceiro procedimento vai a vencida e xa iso, a idea parece ser que xa é sacar un novo concurso e revisar eses pregos para o vindeiro curso escolar, a ver se todo vai mellor. Rubén, moitísimas grazas como sempre por acompañarnos. Moitísimas grazas a vos. E deixámolo aquí, mañá volvemos con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.